As intensas chuvias que chegan cada ano a Galicia en outono poñen en alerta os veciños da Fonte da Coca, en Vilagarcía. As precipitacións provocan carreiros de auga que baixan pola Rúa da Coca ata o Río do Con, provocando inundacións e impedindo o tránsito normal dos veciños da zona. Aquí xa che digo, unha piscina. Cando chove copiosamente, isto é terrible. A veces miña muller ten algunha vez intentado marchar para traballar a mañán e estar isto negado. E hai épocas do ano que chega a 20-30 centímetros aquí, nesta zona. Ademais das inundacións, as correntes de auga deterioran unhas estradas que non dispoñen de beiras rúas para os veciños. A situación da estrada provoca grandes danos nos vehículos. Está, pois, como ves, parece que ten dous asfaltos distintos, o asfalto agrietado, con buracos. Ahora mesmo non chove, pero, bueno, non chove nada, morriña un poquitín. Pero cando chove un pouco copiosamente, ves a agua circular dun lado para outro, sobre todo onde hai inclinacións. A veciñanza considera que esta situación ven provocada pola falta dunha canalización de pluviais. Pero é que isto é tercermundista. As canalizacións fai 2000 anos na antigua Roma xa existían. E aquí estamos prácticamente no centro do pobo, e non hai pluviales. Piden ao Concello que deixe de facer parches e realice unha intervención importante na zona. Que o arranxe da mellor maneira posible, que non veña e meta un parche, que fagan tajeas, que desvíen agua ao río, que según me comentaron está prohibido porque Aguas de Galicia non permite, pero bueno, eu penso que hai que arranxar as cousas co menor coste posible e da maneira máis eficiente. Esta é unha reclamación que a veciñanza da Fonte da Coca leva anos solicitando. Ademais, temen que as continuas riadas afecten algunhas vellas estruturas da zona como muros ou paseos.